Flores de Ferro, Premio Manuel García Barros, para min un dos libros máis interesantes que se publicaron o pasado ano e tamén a tua primeira novela. Cando teño oportunidade de falar con algunha escritora ou escritor que vende publicar a súa primeira novela, fascíname coñecer cal foi a primeira motivación que o levou a escribir esa historia. Cal foi, no teu caso, esa chispa que prendeu en ti e levoute a escribir Flores de Ferro? Pois mira, se tivera que escoller cal foi a primeira idea, o núcleo alrededor do que me deu a novela, foi unha foto que hai na sala da miña casa, que son unha moza de 15 anos, outra de 17, outra de 25, sacada en 1953, que a miña nai e as miñas tías. E unha pregunta que se me aburriu, como puideron vivir elas, como sobreviviron elas, durante toda a súa infancia e toda a súa xuventude na época da dictadura, non? A represión que se puxo toda a dictadura. E despois, unha necesidade de coñecer iso, porque non o coñecía, porque non se falaba diso na miña familia, nin en moitas familias de arredor. É unha necesidade de coñecelo e tamén unha necesidade de transmitilo. Eu teño dúas fillas e se para min ese mundo era totalmente descoñecido, para elas era outro planeta, non? Pois alrededor desa pregunta e de moitas conversas e de moitas lecturas e de moitos silencios tamén que os que me atopei, foi nacendo, digamos, foron unindo outras ideas alrededor deste núcleo central, todo foi orbitando alrededor disso e pouco a pouco foi medrando a historia. Eu, no meu caso, na que rematei a novela, estive reflexionando sobre todo o que había dentro dela. E por unha banda está o lado oscuro da guerra e de quen exerce o poder. Aquí atopamos represión, hai violencia, odio, hai medo, pero tamén hai resistencia e resiliencia e sororidade. Flores de Ferro é unha novela que fere moito, que manca, pero tamén ten unha parte que sanda. Foi complicado a nivel emocional escribir esta novela? A nivel emocional, algúns episodios, sí. De que hai algúns pasaxes moi terribles, pero tamén... Houbo xente que me dixo que chorara lendo e a min houbo escenas que me costou moitísimo escribir. E houbo escenas moi duras que quixen escribir e non fun capaz, que quedaron fora. Porque se a novela é dura, todo o que aconteceu alrededor do 36 é, creo que infinitamente máis duro. Entón, houbo escenas que tiña pensado recoller e que non fun capaz. E ainda así algunhas me costaron moito, sí. Flores de Ferro é unha novela coral onde sobresaen tres historias, a de Camila, a de Antone e a de Aurora, e onde xogas tamén con tres planos temporais diferentes, os últimos anos da República, o período de Guerra Civil, e o presente da novela que ti sitúas no ano 1986. Unha estrutura complexa que creo que resolves a perfección, pero que supoño que houve moitísimo traballo durante o proceso de armar a estrutura de Flores de Ferro. Sí, mira, ao principio pensei escribir unha das historias, nada máis, que era a historia de Olga e Antón. E empecei con esa historia, e cando a tiña bastante desenvolta, empezou a entrar xente. Empezaron a entrar outros personaxes que me parecía que tiñan moito que dicir. Pois estaba Aurora, estaba Nidia, estaban moitas outras mulleres que me iban aparecendo e que quixen incluir. E despois quería incluir tamén, o sea, ti mesmo dixetes, hai tres puntos de vista na novela, non? O de Camila, que somos nós, as xeracións que vivimos, eso que nacemos durante a dictadura, a finais da dictadura, pero vivimos rodeados deses silencios que ninguén quería contar o que acontecera, non? E despois, non quería deixar, o sea, chegou un momento que tiña dúas opcións, ou escribir unha novela sinxela coa historia de Olga, non, cunha trama única, potente e algunhas tramas secundarias, ou armar esta novela que é case coral, non? Decidín intentalo. Doume moitísimo traballo encaixar todo, moitísimo. Doume moitas dores de cabeza, cadrar todas as escenas, cadrar os tempos e que o lector non se perdese. Porque eso era importante. A min, o sea, non quería tampouco facer algo moi complexo e que cando leses te perdeses e tuveses que
que andar pensando onde estaba este, quen é, non. Quería que o lector se metera na novela, en Briana, da man dos personaxes, e que nada rompera, non xa esa maxia, o sea, que fora fluido. E, bueno, optei por a estrutura esa complexa e creo que ao final, bueno, a xente di que sí, que non se perde, non? Sí, sí, eu creo que o resultado, a verdade, foi magnífico. Pareceme moi interesante nesta novela o tratamento que faz do silencio, dos distintos silencios. Por unha banda, hai unha represión invisible baseada no silencio, como o que sufre Camila coa historia da súa familia. Sí, a ver, creo que os silencios creo que é a parte unha das, como dos motores, non? Da historia. Polo que che decía, Camila vive nunha familia que lle quere, que o seu pai querelle, a muller que a criou querelle, pero aínda dentro dese amor ocultaselle toda unha parte que consideran que ela non debe axudada tamén pola situación dela, pola amnesia que sufre, pois ocultaselle esa parte. Entón, creo que moitas veces si que o silencio ten unha presencia ao longo de toda a novela, o que cala a Olga, o que non lle conta a Antón, o que Antón cala tamén, e pensa, todos calan moitas cousas, quizá porque vivimos, quizá me creí tamén nunha sociedade así, rodeada de silencios, e iso vese ao longo de toda a novela, non? A veces di máis o que calamos que o que dicimos. Sen dúbida. E outros silencios famosas en Flores de Ferro son os dos dous bandos que saíron da Guerra Civil. Quen perdeu impúxose un silencio por diferentes motivos, por medo, pola dor, ou por mimetizarse con novo orde, como pode ser o caso de Antón. Pero hai outro silencio que pode que estea así un pouco máis agochado, que é o silencio dos vencedores, un silencio como por vergonza, que contan, se quere desvelar moito da trama, que ao final van contar na fin dos seus días. Sí, a ver, porque tampouco quería caer no estereotipo que a mellor caín, do malo malísimo, sino hai persoas que, ante esa situación que houve no 36, que xa abren as portas do inferno, tes tres opcións, non? Ou mimetizarte co vencedor, ou luchar e perdeches, loitaches e perdeches, ou rendicheste, entón, ou unicheste ao vencedor, xa non mimetizarte. Entón, hai persoas que se aproveitan desa situación, que nesa situación deciden sobrevivir e sobrevivir sobre os demais. Pero, e calan moitas cousas, evidentemente. Hai un personaxe que non se quere manchar as mans, que fai o estritamente necesario para manterse, non imos desvelar máis, pero que fai o estritamente necesario para manterse no poder. O sea, tampouco sinto un prazer especial por facer dano, pero fai o que lle parece que ten que facer simplemente. Briana, onde sitúas a novela, ben podería ser o trasunto de calquera vila pequena do rural, e os personaxes de Aurora e de Antón ben poderían ser as nosas avós e os nosos avós. Non sei se é o teu caso, pero sí que escoitei a moitas escritoras que situaban as súas novelas nese tempo de tebras, que cando escribían metían sucesos que escoitaban a alguén, unha historia que escoitaban por aquí, que peiteaban por alá. Dentro do medo xeral, aínda se escoitaba alguna cousa. Non sei se en Flores de Ferro atopamos tamén anécdotas que escoitache dentro dese silencio. De feito, a personaxe de Nidia a min lembroume a Coralia e a Maruso Fandiño. É unha homenaxe a elas, clarísimo, sí. Sí, está inspirado nelas totalmente. Mira, hai moitos acontecementos que son reais. Hai moitos feitos que son reais, pero decidín que fose unha vila ficticia precisamente porque hai moitas familias aínda que non queren. Unha que me obrigaba a min a ceñirme uns feitos digamos, encorsetábame moito máis os datos históricos, pero si hai moitos acontecementos que si foron así. O agrarismo, as loitas sindicais, o alcalde da República que desapareceu. Hai moitísimos datos que son de onde eu vivo, pode ser a Laracha, pode ser Paiosaga, pode ser Carballo, pode ser calquera vila case de Galicia, pero hai moitos datos que son concretamente as paisaxes, son as paisaxes da Costa da Morte,
Si, hai moitos datos reais, pero novelados, digamos, e hai moitas historias das mulleres, moitos feitos, non unha historia de vida, o sea, ningún deses personaxes é real. Incluso Nidia, que está inspirado, evidentemente, en nelas, pois non é a vida delas, o sea, é outra vida, pero si ten trazos desos personaxes, si collen trazos e feitos que me apetecía narralos, pero non darlle o nome da persoa real, non? Tamén por respeto, non sei. Dentro da dureza da historia, coas sombras e luces do que nos contas, ao longo o que sí que é certo que ao longo da lectura a novela vai medrando, as personas van medrando, a historia vai medrando, a verdad que mantés un xogo co lector que está en tensión por saber, coñecer máis de todas as cousas que acontecen en Briana. A verdade que creo que é un dos grandes éxitos desta novela que iso, esa necesidade que ten o lector de saber máis, de coñecer máis, e ademais iso vai acompañado pois iso, de que a historia vai medrando páxina a páxina e as personaxes tamén. Sí, mira, a ver, a intriga é algo que tuve que aprender a manexar porque me parecía a ferramenta perfecta para contar a historia que quería contar, non? É o que distía, a intriga mantente pegado á novela, mantente pegado ás páxinas, non? Que se abran interrogantes casi en cada capítulo que quedan por resolver, parece que o lector lle di, non, pois agora quero saber máis, non? Decíame un lector, un rapaz xoven, decíame, é que claro, estou enganchada á historia de Antón e de pronto saltasme para Aurora, pero acaba de contarme isto, sabes? Pero, bueno, é intencionado, evidentemente, non? Eses cortes, esas interrogantes que se abren en cada capítulo para que te leve ata o final. E contaros a violencia de onte. A violencia física é outra violencia de terror que serou silencio e medo. Silenciouse a polo menos 2 xeracións. E ese silencio conleva descoñecemento, os feitos dilúense cando van morrendo as persoas. Ti como profesora que traballas con rapaces, como crees que se está a transmitir todos estes feitos, e máis agora que dende certos sectores da sociedade reivindican unha parte dese legado? Mira, eu creo que, así como che dicía que creo que temos, ou non sei se xo dixen, pero digo moitas veces e creo así, que temos unha débeda coa xeración de mulleres e homens que eran nenas cando a guerra civil e xones e que viviron toda esa represión. Creo que temos unha débeda importante como xeración cas xeracións futuras, cos rapaces de hoxendía, porque creo que para eles é unha historia totalmente alleo e é problema noso non transmitilo. Quero dicir, somos o nexo, digamos, non? Entre as xeracións que decías dos nosos pais, dos nosos avós e as xeracións futuras, e creo que é a obrigación nosa transmitirles esa historia que é a deles. E porque senón corres o perigo, como acabas de decir, de mensaxes que se están escoitando agora desde a extrema dereita, desde puro fascismo, que calan nos rapaces novos como se foran contos, como se nada tuvera acontecido antes, como se... E si me parece perigoso, falar neste momento. Si foi necesario sempre, neste momento parece máis necesario que non. Moi ben, pois para rachar eses silencios, sí que convidamos a toda a xente que lea estas flores de ferro, que vai aprender moito tanto dos silencios como da nosa historia máis recente. Ademais é unha historia moi entretenida que vai enganchar o lector ata a derradeira páxina do libro. Moitas grazas, María. A ti.